O día 29 de outubro de 1965, ás 4 da tarde, dous pobos uníronse para loitar contra unha inxustiza. A tensión estaba no ar. As mulleres ían saíndo das súas casas deixando os labores a medio facer, as vacas sin atender, a roupa no río para lavar, o xantar na mesa. Todas se dirixían cara á ponte. A campá choraba ao lonxe anunciando o que ía a suceder. Nenas, mozas, vellas, apresurábanse a paso lixeiro. Polo camiño ían collendo as súas armas de defensa, pedras que gardaban nos seus bolsillos. Nervios, rabia, impotencia, todo se mesturaba alá dentro. Vouvos contar a historia. Naqueles tempos, as xentes de Ponte Sampaio e Arcade traballaban na súa meirande parte do marisqueo e da carga da area. O traballo facíase á man, polo que era moi laborioso. Nun mal día oímos un ruído do inferno. Unha máquina cargaba nun intre o que a nós nos levaba moito sudor e tempo. Non iamos a permitir que nos seguiran a quitar o noso pan. Todos xuntos podíamos contra o moro e a súa máquina. Dous bandos formados cada un a un lado da ría, todas elas mulleres, nenas, mozas, vellas, e chega a Garda Civil para dispersar a multitude. Pero as mulleres foron a buscar a bandeira de España, puxérona a carón do chan. E claro, o respeto era o respeto, e os axentes da Benemérita tiñan que cadrarse diante dela. E nós a seguir coa nosa batalla e ao frente a bandeira. Unha choiva de pedras caía sobre as lanchas, propiedade do moro, que así lle chamaban pola cor da súa pel, queimada polo sol. Íamos a impedirlle o paso ata a ría, non ía a levar a nosa area. E conseguímolo. As mulleres de Ponte Sampaio e de Arcade conseguimos parar que as lanchas do moro non levaran máis area. Conseguimos defender o pan dos nosos fillos, defendemos o seu futuro. Unha anécdota que quede entre nós. Os homes neste levantamento non estiveron ao fronte, actuaron en segunda liña por así dicilo, agochados dende o monte tiraban dende alí as pedras. E agora vouvos a contar un segredo. Din que non todas éramos mulleres, aínda que o parecíamos, xa que no medio de nós ía un home vestido de muller, ben arroupadiño polas mulleres. Como ese día tiveron que fuxir abandoando todo, viñeron a recoller a lancha e a máquina do inferno o día 9 de outubro de 1966.